Bueno, estamos aquí con Xoán Hermida, un dos coordinadores do momento galeguista. Se tuveron a Constitución aquí en Santiago. Quería un pouco que nos contaras que consistiu hoxe a xuntanza de hoxe. Bueno, é un grupo de xente. Empezamos a poñer en marcha este proceso que culminará o 26 de maio co Congreso Constituinte ou coa Asamblea Constituinte, e o facemos con dous obxectivos, non? Por un lado, introducir na política galega as axendas que están na esquerda europea, non? Tanto o tema de sustentabilidade, que a radicalidade democrática e justicia global, pero tamén coparticipar con outros e con outras na creación dun referente político diferente aos referentes políticos actuales, de nova esquerda, de unha esquerda nacional galega amplia, de amplia base, e un pouco facemos sabendo que vamos a ter que traballar en tres líneas diferentes pero paralelas, non? E polo tanto hai moito chollo por diante, un pouco que salíamos un pouco asfixiados do traballo que temos de aquí ao verano, non? Que por un lado traballar na propia construcción do polo, deste espacio ecogaleguistas, pero paralelamente construir con outros ese espacio común. E terceiro elemento, e non menos importante, que estamos nun período de movilizacións importante, onde é importante que desde a esquerda política tamén se conecte ca ciudadanía, que vai necesitar tamén de acompañamento en toda esta loita contra os recortes do estado de bienestar, non? Falabas ahora de construir espacios con outras organizacións. Entendo que un pouco o chamamento que fixou Xosé Manuel Beiras cando foi a decisión de encontro medio Sí, de crear un fronte plural, non? Se iniciaron os contactos ou a partir de agora xa? No, agora nos hoxe eleximos unha comisión que vai traballar eso, inda que entendemos que eso se vai facer tanto por arriba como fundamentalmente por abaixo, non? Contactos por abaixo xa está vendo entre a xente que quere construir este novo referente e efectivamente pois, decisións como a de Encontro Mandiño, Esquerda Nacionalista, o PNG, de irse do bloque facilitan este reencontro, pero tamén é necesario incorporar máis xente, non? É dicir, se queremos construir un espacio amplio, suficientemente amplio para que non sea ou non cometa os errores do pasado, temos que ter generosidade, pero tamén apertura de miras, non? É dicir, tendo claro dúas cousas, que debe ser un proxecto de cambio social, pero que ten que ser un proxecto tamén centrado en Galicia, e, por lo tanto, nacional, non? Pero, salvo esas dúas premisas, eu creo que hai que traballar con cooperación política e con irmandade, non? Por así decirlo. E crees que sería, bueno, posible, bueno, que digamos nese gran polo estén pois, partidos de centro hasta partidos, digamos, de corte soberanista? Bueno, eu creo que debe de estar quen queira estar, con dúas excepcións, é dicir, bueno, ou con tres excepcións. Primeiro, que ten que dotarse dun programa de reformas fortes, non? É dicir, nin pasarse da lá, nin pasarse da co, é dicir, sabendo que é un espacio que vai logo ter que aplicar un programa nas institucións e levar a voz do povo a esos sitios, non? Segundo, que non debe de ser un frente dirixido por un partido hegemónico como un partido guía, un partido que vanguardia, non? E terceiro, que en todo caso se ten que construir de forma, o que decía antes, cooperación política, é dicir, non con compartimentos estancos de mesa de partidos, ou que hai de lo mío, ou confrontación ou competitividade política, sino con colaboración e construir, que eu creo que iso tamén é moi importante, rachar que a dinámica da Guerra Fría. Aquí non estamos entre compañeiros e irmáns, non estamos para ver quen ten a razón ideolóxica, sino en todo caso en función de un debate de ideas cultural que permita construir un espacio común, non a ver quen ten a razón ou a ver quen é o que hegemoniza isto, non? E polo tanto creo que se eso se cumple, está aberto a moita xente, claro. Volvando un poquinho a filosofía do ecogaleguismo, crees que hai un espazo en Galicia para esas ideas ecoloxistas, pacifistas e galeguistas? Eu vos decía que aínda que nos miramos moito a veces nos espellos como a Esquerda Verde Europea ou Iniciativa, obviamente Galicia non é Cataluña nin é Alemania, non? Pero si é verdad que Galicia é europea, é dicir, é a periferia europea, pero é ao fin e ao cabo europea, e polo tanto ao final os modelos de construcción da nova esquerda que se están dando no planeta, xa nin tan sequera só en Europa, no planeta, ao final tamén van a incorporarse aquí, porque son as contradiccións do século XXI, é dicir, a Galicia tamén lle afecta o cambio climático, a Galicia tamén lle afecta os problemas de políticas desarrollistas ou industrialistas, somos o máximo produtor de CO2 do continente, non?
Polo tanto, sí, ao final aí ten que haber espacio. Galicia é unha nación moi agredida polas políticas contra o medio ambiente, e incluso pues, temos experiencias hai pouco como a de Nunca Máis, onde todo un pobo se mobilizou en torno a un desastre medioambiental. Así que sí, porque non, ten que haber cabida. Un parte tamén o digo porque dende determinadas formacións políticas está dicindo que digamos, xente que está formando parte de cogaleguismo son os cabreados de. No, Entón, aquí non hai aquí no, primeiro que a gran maioría dos 100 que xa se incorporaron non veñen nin tan sequera de ningún lado, veñen da casa ou dos movimentos sociales fundamentalmente, entón non hai que hablar con ninguén. Mais unha das cousas que se aprobamos, e que eu creo que por lógica, que ademais de crear ese espacio común da esquerda renovadora e nacional, van a seguir existindo dous partidos da esquerda que son o PSDG e o Bloque, e con eses tamén vai haber que entenderse, porque para desplazar a Feijóo hai que sumar a maioría parlamentaria e a maioría social que permita desplazalo. Por lo tanto, nos chegado o momento non vamos ter ningún problema por entendernos co PSDG, PSOE ou co BNG, pero claro, o que tampouco se pode negar é a necesidade que hai de moita xente, de miles de personas, de ter un proxecto e unha ferramenta diferente ás que son os partidos clásicos neste momento, que son o PSDG e o BNG. E xa para rematar, hoxe foi a Constitución, cales son os seguintes pasos? Pois agora vamos a abrir un proceso de... Estes días anteriores fomos presentando a iniciativa nas comarcas hasta sumar 100 personas, e agora vamos a entrar xa nesta fase de constitución de grupos de apoio locales. Iremos seguindo as presentacións en aqueles sitios onde non estivemos, e paralelamente a eso unha comisión vai traballar todos os temas de ideas, de programas, de iniciativas, hasta chegar ao 14 de abril a un encontro que tamén será aberto de debate programático, e preparar a partir de aí o camiño ao 26 de maio ter o Congreso ou a Asamblea Constituinte, non sei exactamente como se chamará. Vale, moitas gracias. Vale, gracias a vos.